De éxito poden cualificarse as eleccións ás confrarías no Barbanza pola súa alta participación, maior que nos comicios celebrados hai 4 anos. Tras as votacións que se desenvolveron con normalidade en unha xornada sen incidencias, semella que a maior parte dos patróns maiores repetirán no seu cargo. Haberá que agardar ata o próximo 25 de novembro cando se formalice a elección, pero os resultados da composición das xuntas directivas apenas deixan lugar a dúbida. En Ribeira, dos 22 socios que compoñen a Xunta Xeral, 21 forman parte da candidatura de José Antonio Pérez. En Muros e Rianxo repetirá a mesma xunta directiva, con Daniel Formoso e Miguel Ángel Iglesias á cabeza, respectivamente. En Porto do Son non foi necesario nin sequera votar, posto que o número de vogais da xunta coincidía cos integrantes da única candidatura presentada, liderada polo actual patrón maior, Emilio Queiruga. A cousa tamén está bastante clara en Portosín e na Pobra, onde Isaac Caciño e Enrique Maceiras contan co maior número de apoios na Xunta Xeral. En Noia, Santiago Cruz continuará á fronte do pósito, aínda que haberá cambios na agrupación de mariscadores a pé, coa entrada dun representante da candidatura alternativa, Francisco Pérez, como presidente. Pola contra, aínda non hai nada decidido en pósitos como o de Cabo de Cruz, Aguiño ou Palmeira, onde a representación está máis dividida polo que os actuais patróns non saben aínda se poderán revalidar o cargo. Mentres, a continuidade será a tónica dominante en Arousa Norte. Na marxe sur da ría haberá numerosos relevos á fronte das confrarías. É o caso de Cambados e Portonovo, onde Ruperto Costa e Juan José Estevez non conseguiron os apoios suficientes para seguir. Xa se agardaban cambios tamén en Vilanova, posto que a actual patroa maior, María José Vales, non optaba á reelección. Sen embargo, os membros do seu equipo non conseguiron maioría, polo que o pósito afrontará unha nova etapa. Si repetirán Juan José Rial como patrón maior da illa, Sauro Martínez en Sanxenxo, Joaquín Santos en Vilaxoán e José Luis Villanueva ao mando da confraría de Carril. Hai que adaptarse